Ben, boas tardes. Sexan todos benvidos a esta segunda charla das 22ª xornadas de Historia Local. Hoxe vanos explicar como falamos os de Foz, cales son eses xiros e palabras propias deste concello. Tamén se nos vai falar dun patrimonio que estamos a perder a marchas forzadas, un patrimonio inmaterial que, de non ser por traballos como este, acabaríamos perdendo sen posibilidade alguna de recuperación. Estoume a referir aos distintos nomes de familias e os alcumes das persoas. Para falarnos disto, contamos hoxe con Ramón Eires Fernández. Ramón é profesor no Colexio Martínez Otero dende hai 30 anos. Polas súas mans pasaron infinidade de nenos e nenas e gracias a esta convivencia puido tomar nota das frases, dos ditos e da maneira de expresarse deses nenos. De igual maneira que cando escoita os vellos mariñeiros recolle deles frases, nomes de lugares e alcumes de persoas. Non é a primeira vez que Ramón nos acompaña nas xornadas, pois é unha desas persoas que teñen un gran defecto, que é que cando lle pides colaboración e polo medio vai a palabra de Foz, non sabe dicir que non. A parte das súas charlas nestas xornadas nosas, tamén ten colaborado connosco aportando artigos. No libro que presentamos tras as primeiras xornadas aparece un artigo seu, de igual maneira que aparece no primeiro volume da nosa revista Volanda, onde escribe un interesantísimo documentado artigo sobre o naufraxio aquí en Foz do Folbank. É o artigo que presentou para o segundo volume de Volanda, no que fai unha profunda investigación sobre as orixes do baloncesto en Foz. O título deste artigo é Historia do baloncesto focense 1, así que agardo que cando falamos un Volanda 3 haxa a continuación do Historia do baloncesto focense 2. Aproveito para meter a cuña publicitaria, que desto que vivimos aquí na Popa do Arco, da publicidade, e dicirvos que ali, ao final onde está Moncho, temos o Volanda número 1 por 10 euros, temos o Volanda número 2 por 5 e temos a Historia de San Gonzalo tamén por 5. Digo por si queredes mercar e axudarnos económicamente. Decíamos antes que a investigación que Ramón está levando a cabo sobre a nosa forma de falar, da fraseoloxía focega ou dos alcumes é de vital importancia, pois cada xeración que pasa imos perdendo esta información. Eu de alcumes, por exemplo, sei a metade do que saben meus pais, que a súa vez é a metade do que sabían meus avós. Pero o terrible é que os meus fillos carecerán completamente desa información. Por iso é necesario o traballo que Ramón está a realizar para conservar ese patrimonio inmaterial tan noso. Porque cos alcumes podíamos vivir sen empregar os nosos apelidos. E poñemos un exemplo. Si a mí me preguntase, alguén maior que diga, evidentemente, en Ribadeo, quen son eu diría que son o neto de Ramón de Patas. Ramón de Patas, que ao vir pa aquí, transformouse na zona do Calvario en Ramón de Cabo de Mar. Se me preguntasen en San Miguel de Reinante, eu diría que son o neto de Eduardo do Cachelo. Se me preguntan en Marzán, son o neto de Lola de Cascuda, e se me preguntan en Foz, son o neto de Estrella de Carallán. E se me preguntades vos, eu diríavos que son o fillo de Amelia de Carallán e do Cabito, non o Cabrito, o Cabito. Como vedes, non empreguei ningún apelido. É que non nos necesitamos. A xente de aquí que saberá perfectamente quen son polo que acabo de dicir. Sin embargo, as xeracións posteriores carecerán desa información ou poden carecer desa información se non hai traballos como o que Ramón está a realizar. Pero non me viñastes a escoitar a min, senón que viñamos a escoitar a él, e con él vos deixo. Pero antes de empezar, vamos a escoitar, que vamos a escoitar? Vamos a escoitar. Dame un aplauso. Estamos aquí co señor Emilio Fernández, mariñeiro retirado da Mariña Mercante, que ten a amabilidade de dedicarnos uns minutos para contarnos un pouquiño da súa vida como mercante. A siguiente. Anterior. Entrevista a Rosa. Anterior. Casi non podía. Bueno, este é o directo. Sí, Temos aquí a unha invitada que se chama Luisa Castro, que ahora mismo...
Hoxe temos en Tranvía a Dolores López, máis coñecida por Lola do Mirandés. Ela foi vendedora de peixe cando a venta se facía cargando o cesto ás costas ou a tía na cabeza e aínda para máis facendo a ruta a pé. Ela era unha vendedora ou pescantina. Boas tardes, Lola. Buenas tardes. Bueno, contanos un pouquiño dos teus anos mozos como vendedora. Pois os meus anos mozos eran coller o peixe, ir na bacía, pasábamos o no bote que se chamaba un Sós e outro Francisco, dous irmãos, a remo, atravesábamos o lombo, íbamos hasta San Cosme, San Miguel, hasta onde se acababa. Cando había que chegar a Ribadeo, chegábase. Había que acabar o peixe, senón nada. E si íbamos vendendo, daquela ganábase moi pouco, porque pois para ganar unha peseta facía falta andar moito, que se vendía a 3 chicas, vendíase 2 ou 3 un ral, e vendíase moi pouco, entonces non se sacaba. Canto é máis ou menos un ral ou unha parra chica, como lle chamada de antes? 5 céntimos. Un chico era 5 céntimos. E un ral eran 25 céntimos. E gañabades moi pouco entonces? Moi pouco. Cando se ganaba unha peseta viñamos saltando e cantando. E despois foi ganando máis, cando máis foi isto foi indo de outra maneira, foise ganando, ganouse máis hasta que chegamos na actualidade. A que idade comezaches? Por aí diría 10 ou 11 anos. Ou un pouco máis. Era moi duro daquela? Moi duro porque había que ir na cabeza. O levar ese peixe na cabeza pesaba moito. Se levabas pouco non ganabas nada. E se levabas moito, pois non podías, arrebentabaste. Así é que tiñes que levar o que pudeses, pero máis ben máis, que non pouco. Porque senón non ganabas nada. Que percorridos facíades as vendedoras? Pois as vendedoras íbamos por algo variante, a que máis andaba máis e chegaba ás casas. Aquí iba correndo e chegaba máis asiña. Entón, a que collía as casas, canto máis casas collías, máis vendías. E se vinhas atrás, pois, cando as que viñan atrás non vendían pinta. Entendes? E ibas hasta onde acababas. Que compañeiras tiñas? As compañeiras, pois, iban irmás miñas, e iban primas, e iban... eu que sei, toda ali... Moita xente? Moita. Porque era o colegio que tiñamos, vender. A maioría eran mulleres ou había tamén algún home? Non, daquela non iban homes. Os homes viñeron moito atrás. Todas eran mulleres. E pasabadelo ben xuntas todas? Si, cando viñamos cantando, e si, e cando éramos solteiras, pois igual nos quedábamos por San Pedro por aí e bailábamos cos mozos. Bailábamos aí un pouco nos bailes. Si, pasábamoslo ben. Contanos algunha anécdota simpática. Simpáticas, tiñamos moitas simpáticas porque era moito tempo e moitas veces serías calladas cantidad. Unha vez chegamos a Tramada e non podíamos vender o peixe porque iban a estrenar a iglesia. Entón todo o mundo tiña. Entón depois metín nunha casa, vendín 2 dúcias de 2 kilos de chicharro e que custaban ata 6 pestas os 2 kilos, que logo xa deberan nos pago hoxe, e que non volví. E entón fun, entón facendo de comer, porque isto por co outro, contaban así, e o desquementes que me foron buscar os cartos en riba que non nos tiña, mirei cos dedos na bola que tiña. E tiña cachos de chorizos, e tiña xudías, e tiña así, pero a mí non me deu nada. Veña, outra anécdota máis. E outra por aí por Abadín e por aí unhas cantidad de gallo para descanse e pelola e eu claro, pois era unha rapaza nova e iba con elas entonces pois eu pedíles porque eu tiña fame e vendíamos e comer non podías ir comer porque senón non ganabas nada entonces pedíles deron 2 chorizos outra deronme un cacho de pan e íbamos así, despois dixeme, cara que vos sei dar, toma, Cándida, toma, deu-me unha botella de anís, deses anís, deses cachao, que había un ramo,
ela, pois claro, que de gallo botame, eu vivía, sabía ben, que cando se limpa fora, co caixa na cabeza había dúas velas, e non había dúas, e así era a nosa vida, e hasta que me foi pasando aquilo, e con la cual moitos casos así, outros os cantidad, pero non me acordo. Alguna cousa máis que queires engadir? Outra vez, que che vou contar outra vez, tamén viñamos con unha que era filla dun carabinero, estaba casada, ela daba en San Miguel, ela vivía en San Pedro, e preguntounos que bicho era o que había na fonte de Foz. Isto era un picante, dicindo, era un bicho moi grande, pero porque sabes tú que era un bicho, porque tiña a pixa na frente. Que era logo un macho, era un macho. Aí falaba todo claro, entendía a todo o mundo como falaba ese bicho. Non coñestes non, que desapareceu. Veu creendo todo o camiño, traía unha mala de verzas na cabeza, non se viñan os ollos mirando, daquela non había coches, non había tantos coches, porque podía ir por a cartera adiante, porque de cada hora ou 2 horas pasaba un coche, que non había tantos coches. E con a cual viñamos así con ela todo o camiño, víndonos en má de querer, que nos partíamos de risa con ela todo nos creía. E sí, outras máis, fomos unha vez a Vilovalle, a Pelola, a Carallana, e fomos a unha casa con como se chamaban, perlas, e noutros viñamos por Sargos, e era un día de festas, por San Antonio. E entón, pois, vindemos e elas nos querían, dixen que sí, que a xente que viña, non había de querer os Sargos, non había de querer os pitos, porque o peixe que sabía viver no forno, que había que prepararlo, e isto vai fase así, non se escamando neles, e con la cual la compramos, e botas un perixil, e botas un pouco de cebola, un pouco de viño blanco, xa verás que vais a saber ao forno e tal. E despois le demos 5 pesos e fomos, e eu logo sentía, e dicía na Carallana, non mires, que debe de ser para que lle collas o peixe. Nenas, e mirei e dixo, cando lle boto o perixil ahora mismo? O perixil, o viño blanco, cando lle boto o viño blanco ahora mismo? Vamos ás patacas a Mariño do Furón, entre 4 ou 5, e despois, claro, fomos a unha terra do Patelo, e fomos a escoller sin apañar. E despois levou o Patelo e sacoumolas, e viñámonos sin elas. E cando chegamos ao lombo, que nos viñamos carsós, poñíamos uns sombreros, e facíamos así os furos como a quen que éramos veraneantes, aí ven sós, rema, hasta que varou, desde que varou, como se daba yo o bote para atrás, tiramos todas ao bote, paramos o bote, embarcamos o bote que íamos lutar fora. Ai, mi madreciñas calladas. Bueno, pois moitísimas gracias, Lola, por estar esta tarde connosco no Tranvía. Bueno, pois hasta que nos vexamos outra vez. Boas tardes, moitas grazas por asistir a escoitarnos, que sale, non? Onte ti acordaxe de un compañeiro que quería recordar outra vez máis, que é a Santa, que morreu de pouco, e que era unha alma máter desta asociación e destas xornadas. Seguramente, se ele estivera aquí, había de encantar o tema, porque gustaba moito todo o que é o noso vocabulario e a nosa cultura. O que acabamos de oír é un pouco de resumen do que somos e de como falamos e a nosa maneira de entender as cousas. E como a modo introductorio un documento histórico moi interesante, porque aí falanse, aparecen moitos alcuños, aparecen nomes de peixes e de cousas que non se usan, non son normativas e, sin embargo, son moi nosas. Aparece a palabra furón, aparece a palabra perlas, aparecen palabras aí, a vacía, etc., que son moi nosas, e que falaremos despois sobre elas. Empezamos a contarvos un pouquiño de como se fixo todo isto. Falou aquí antes Pacios,
é máis ou menos un traballo de campo, recollendo palabras, expresións, ditos, desde prácticamente que empecé a dar clase aquí en Foz, recollendo dos nenos, dos artículos que traían, das cousas que traían, e recollendo tamén dos veciños, dos mariñeiros, todo eso, ¿no? Hasta chegar aproximadamente a unhas 1000 palabras, expresións ou alcumes estudiados, ¿no? Tamén están estas grabacións que tiñamos de antes e algún outra máis que teño, obras literarias de autores locais, consultei a Xosé de Socorro, consultei a Juan de Tanana, etc., nos escritos que ten precisamente de Pomba do Arco e outras publicacións, donde aparecen moitas das nosas expresións, moitos dos alcumes, todas estas cosas, ¿no? Obras literarias de autores consagrados, Noriega, por exemplo, Nós, desde Leira, Espulpeiro, hasta incluso actualmente, ¿no? Hasta Ferrín, que tamén aparecemos na obra de Ferrín. E despois, sobre todo, os coñecementos dos veciños e a miña propia experiencia e memorias que recordo, que son máis novo, pero sí que recordo cousas, expresións que desapareceron, e alcumes, non? Despois, lógicamente, tens que contrastar todo coa ciencia. Entón, tens que ir aos dicionarios, aos libros de etimologías, aos libros de antropoloxía e todo eso para contrastar onde ven as palabras, por qué, como, tal. E ainda que vas descubrindo a orixe de moitas, ainda quedan outras moitas que non sei exactamente de onde poden ir, non? Dito isto, 3 tipos de palabras teño, que son as propias, que non están nin recollidas na Real Academia Galega, nin en ningún outro dicionario dos de uso común, e hai bastantes, que son propias aquí. Vamos a dicir tamén que a Real Academia a veces é bastante conservadora no tema da incorporación de vocablos e todo eso, como además estamos nunha esquiniña, onde incluso o compañero que falaba dicía o mismo da industria e de todo, non? Sempre miran as áreas baixas, sempre miran a Santiago, sempre miran a tal, pero aquí, entón aquí as nosas palabras parece que en moitos casos non interesan, pero son moi propias, non? Hai outras que non son estándar, que sí que están recollidas en algún dicionario ou en algún libro, pero non están totalmente aceptadas. E despois hai as palabras que non son galegas. A tradición nosa, adaptámolas ao noso entorno, ao noso mundo, á nosa situación, non? Dito isto, empezaríamos a comentar que sucedeu ao latín, que logo se convirteu, gracias a Deus para nós, en linguas romances ou románicas, sucede ao castelán, sucede ao inglés, sucede ao francés, é dicir, non son linguas estables, fixas, sino que evolucionan, adaptanse aos tempos, e reciben préstamos de aquí e de aló, e van modificándose. Bueno, pois aquí tamén sucede eso, nos adaptamos palabras, creamos palabras, dependendo da circunstancia, non? Os motivos destas cuestións son varios, non? Desde as influencias de outras linguas, hasta a tecnoloxía, o modernismo, hasta a imposición, non? Aunque, volvo a citar, porque foi a conferencia que vimos antes, enseñábamos aquí un plano da Ría de Foz de 1778, donde topónimos que utilizamos hoxe, que se utilizaban están traducidos ou semitraducidos, non? O que suele ser un error, como comentaremos despois, porque os topónimos non deberían traducirse, non son tal cual. Os traducas outras cousas así, o toponimio non se debería traducir, non? No noso caso, somos unha fala local, aquí nun curruncho de Galicia, dentro dunha lingua que estivo perseguida, e, polo tanto, hai un componente de orgullo e de resistencia na nosa fala. É dicir, Foz é un dos sitios onde ainda se sigue falando galego, se sigue conservando unha serie de tradicións, e o cal forma parte tamén da nosa idiosincrasia. Somos algo orgullosos, algo cabezosos, algo tal, entón buscamos conservar estas cousas. Entón, gracias a eso, seguimos tendo ainda un vocabulario moi rico, non? E, sobre todo, a quen vai dedicado este traballo é as mulleres focecas e campudas, que son as verdadeiras garantes da lingua, son as que a transmiten, as que a conservan, e as que nosotros salíamos a comprar tabaco e volvíamos aos 3 días, como se dice vulgarmente, non? É dicir, íbamos ao mar, desaparecían uns meses ou uns días, tal. E elas seguían aquí
y del cañón. Bien. Foz pertence ao bloque central da lingua galega, a área mindonense. Por lo tanto, compartimos con os nosos veciños de Mondoñedo, de Alfó, de Burela, de Ribadeo, que era un pouco a orientar, unha serie de palabras e normas, non? Vou dicir algunhas que son xenéricas e que vos van sonar. Por exemplo, o ditongo oi, que é mayoritario nos grupos latinos en mult, non? Por exemplo, multus, luitas, etc. Decimos moito, decimos loita, decimos noite, decimos escoitar. Cando os sitios dicen moito, luita, etc. Non existe o seseo, nin a geada, nin utilizamos ni seseo, nin geada. A terminación en a, ou as, ou en a. Por exemplo, irmão, en vez do normativo que é irmán, ou irmás, en vez de irmáns, non? Decimos aquí, non? O plural das palabras en N facémoslo en S. Por exemplo, decimos cas, decimos ladróns, decimos xardís, non decimos cans, ladróns ou xardíns, que son normativo, non? Os pronomes de suxeito, nosotros decimos nosotros, decimos vosotros, non decimos nós, nin decimos vos, decimos nosotros tal, nosotros tal, non? O é anterior medio aberto, pronunciamos o é dunha maneira moi determinada, decimos ela, medo, e nos verbos tamén, cantemos, collemos, partemos, non? Decimos tar por estar, non? O verbo estar é tar. Decimos cantábamos, cantáramos, en vez de cantábamos, que é o normativo, cantáramos, non? Noutros verbos decimos día, en vez de dea, seña, en vez de sexa, faigo, en vez de fago, puiden, en vez de podo, puñeche, en vez de por, decimos aquí en vez de acó, decimos alí en vez de aló, decimos ontes en vez de onte, ainda que agora dicen ayer. Na calle todos os días, ayer, ontes ou onte. Se dices ayer, que falas en castelano. E se non, esta lei, o hierro francés. E depois temos unha serie de palabras que son tamén vocabulario que compartimos nesta zona, pois por aí, que é bioteiro, cauña, cimón en vez de grelo, folgueira, amencer, cosco, luminoso, golpe, o raposo chama de golpe, o ourizocacho, barruzo, o chovina, lóstrego ou chino, que chamamos chino ou cocho. Non recordades, non? Además, teño unha cita aí de Noriega que vai de Noriega ahora mismo, que chamamos chino ou cocho, que escribe un poema sobre eso. Bueno, non obstante, estas son as bases sobre as que se sustenta a nosa lingua, pero nós temos influencias externas, porque nós somos un porto aberto ao mar, e xa desde moi antigo que se entra aquí, saiu ao mundo, se iba a navegar, e incorporou palabras, e trouxe palabras de fora, non? Os viaxes, o tempo histórico, e despois está o noso carácter propio, que nos fixaron inventar e modificar un código adaptado á nosa forma de ser. Temos un código, os de aquí, de falar, de ser, non? E non só é nas palabras, non só é no léxico, senón tamén na actitude do falante, cando queremos expresar cousas, non? É unha lingua que reflexa como somos e como entendemos o mundo, como somos os conceptos aquí. E vamos a empezar a ver que temos por aquí, non? Primeira característica nosa, a ironía, o eufemismo, o falar con segundas, o falar dicindo o contrario do que queremos expresar, dar a entender sin decir directamente ou decir o contrario do que se quere expresar. Se eu digo eche o peixe, non é que se non, senón que digo que é vai elemento, non? Se digo eche pequeno, que estou dicindo que é grande, eche pequeno, fulano. Se digo non lle costa nada, non lle gosta nada o alpiste, é ao revés, é que lle gosta o alpiste, que gusta darlle o morapio, que depois é outro sinónimo, que hai un montón de sinónimos destes, non? Con quen me metín a andar ao mar? Ironía. Frena Amadeo, se non frenas ti, freno eu. Tranquilo, chaval, estamos aquí.
enfangar ata o toco, meter a pata, leado como un palangre, cheo como o pé do molete, ser a fame andando, comer como o ladrón, botar as coradas. Ahora esta é boa, está de lúa ou de nordés, pero ahora xa se dice, xa as incorporacións, cambiar de medicación. Cando está algo medio tal, cambiar de medicación. E depois refregar a lagaña, é dicir, cando vimos de tal, en fin. Fixademos ben que eu non coñezco, aparece un banco aí que lle deron un premio porque ser o mellor banco situado do mundo, non sei que, en unha zona de por aí adiante, hai o banco de non sei que, pero aquí temos un banco das mentiras, non hai ningún banco que eu sepa por aí que se chama banco das mentiras, aquí temos, e será por algo, cando a xente está ali, pero eles entenden, saben o que están dicindo. Outra, no sentido da retranca, poñendo, vamos a ver, sendo burlentos, desmitificadores, enfatizando, ¿no? Por exemplo, chiscarlle o ollo para meter a alguén na engomada, palabra moi de Foz. Engomada, sabes o que é engomada, non? Unha conspiración, un contubernio, eu quero te meter a ti nun lío, chisco yo de aquel, vamos lear a este e metelo na engomada, a ver se o leamos, non? Engomada, non? Como te leou, pero estas cousas hai que dicilas entonando, mirando de esgueira, con unha certa... Hai verdadeiros expertos en estas movidas, mirar de esgueira, tal, esgazándose de risa, non dar corte, o sea, non haber nin caso, e xa, bueno, as expresións moi nosas, poque, con énfasis, non? Ñas, aí ven o graneante chufando e chuleándose, ñas, como a quen, que vai decir todo aquí, non? E, bueno, por exemplo, aquí sale o famoso amarra que son parrochas, ou amarra cacarelo, como a quen fastidiate, que algúns mariñeiros que saben de que vai isto, en certa ocasión, andando polo País Vasco os mariñeiros, o cacarelo que era o patrón do barco, o Revilán, parece que era, non? Creo que sí, non? Pois dicelle a xente, bueno, ás 9 aquí, vanse para Bilbao, para non sei onde, están de festa, preguntan na estación, a que hora son o último tren? Ás 21, e dice, yo creo que era, amarra cacarelo. Somos bien, Bueno, despois estaría, foi chegar lá no convite, invitaronte, e diste, bueno, foi chegar lá no convite, vai tomar ventos á farola, dice, non me marees, andan rascando o fandango, dice, non pegan clavo, collero o portante largouse, tenos callados, cando hai moita pasta, etc. Pero, bueno, hai aquí unhas expresións que son moi interesantes. Esta é dos anos 20 e 30, é unha canción, polo visto, non sei se vai ofender a alguén, pero, bueno, estamos aquí para divertirnos, non para haber moitos alcumes e moitas cosas, ou sei de que non. Dice, pola fonte de Marzán xa non se pode pasar, o cheiume das vellas que botan o criticar. Para bailar, viva Foz, para criticar Marzán, e para limpiar excusados, outra palabra nosa, viva Mourente Foxados. Excusados son os bates, non? Entón, esta é unha canción recollida dos anos 20 e 30, que se cantaba popularmente aquí, non? Igual que esta, que era Escabezando o peixe na ribeira, cantaban Aiche mozas na ribeira, a máis guapiña de todas é María da Canteira. Isto debe ser moi guapa, non? Non sei se é alguén por aquí que cago, non? Bueno, ollo a boia. Conocedes esta expresión? Bueno, ollo a boia. Andar... Ben, alá, polo 29 de xuño, no ano da pera, era a festa de San Pedro en Río. Os mariñeiros da vila tiñan as nasas no mar sen recoller porque era festa.
os pillabás de Foz, que andaban ao todo liñal, outra palabra tamén que falaremos despois dela, vían as boias e levantabanlles as masas. Os de Rinlo berraban desde terra, ollo a boia! Pero era tarde, xa estaban recollidas. E desde aquela puñouse a voz esta de ollo a boia, que hai que estar atentos ao olor e vigilar. Vale, isto no de retranca e todo eso. E o sentido do humor sigue. O sentido do humor é un sentido que demostra a inteligencia das persoas. Cando unha persona ten un humor, significa que pensa, non? Entón, incluso nos rimos de nós mesmos e das nosas propias miserias, non? Acabamos de escoitar a Lola Mirandés, o humor que estaba contestando as preguntas. Se a conhecistedes, sabedes que era unha persona moi alegre, e que se tomaba, como dicen os rapaces, casi todo cachondeo, o cal é unha filosofía de vida bastante interesante. E tamén bautizar, gustanos bautizar, non? Temos por un lado o sentido do humor, temos o de bautizar, etc. O lemeño, veciño do campo da Cabana, do Cabana Badangú, viña de América, e non traía un peso. Para chegar a Foz tiñan que atravesar a ría en barca ou vir desde Espiñeira en barca, non? Entonces, o pobre home, que se fora para facerse rico, parece que non veo, cantaba, ábreme la puerta madre, que ven un lemeño hecho, vaya a pagar la barca, que yo no traigo deshecho. E traía para pagar a lancha, non? Marcos dos Paduanos, Chila, pescou unha vez unha langosta cun cabreo, o que é algo insólito de potra, non? E aí quedou unha expresión en Foz de decir que é de casualidade, que é péscame outra Marcos ou contame outra Marcos. Unha langosta cun cabreo que ten un anzova é dificilísimo de pescar eso, non? Carallán o vello, que non era antes, non? Que tamén tiña un sentido de humor teño un par deles, non? Lanza a plomada para pescar, perde a plomada e perde todo, e o tipo tan tranquilo, en vez de tal, dice aí va el avión de las 12. Son días que son sentido de humor, non? E o señor Noriega contaba a miña avó esta anécdota. A súa muller insistía sempre, nunca me faz unha poesía, nunca me faz unha poesía. Tamén é verdade, o señor era un poeta tal, e dixe, cala a boca, muller, que aí che vai unha. Miña Ramoniña foi á feira da Espiñeira, comprou un cuchiño, chiniño, gustouche, pois aí tes a poesía. E ten poesía en difícil a súa señora. Despois temos o de, así un pouco, cando un se tira a Bartolo, de despilfarro, dice, na miña casa non hai miseria, 2 candís e unha verga, que tamén é de por aquí. máis cousas que nos caracterizan. Os vellos, os nosos vellos antigos, eranche moi sabios, ao mellor podían ser analfabetos ou non ter unha cultura moi sabios, non? Solían dar sentencias moi interesantes, non? As leccións da vida e os acontecementos cotidianos facíanlles ter esa filosofía de vida, non? Moitos emigraron ou embarcaron, que saíron polo mundo xa desde o século XIX, e aprenderon moitas cousas que as traían para aquí. Esa é unha ventaxa que temos tamén aquí con respecto ao interior, de tomar sempre nos abriu portas, sempre nos trouxo cultura e contacto con moitos povos. Eles, cando a veces se poñían serios e querían tal, solían dar as sentencias en castelán. O amigo Carallán, unha vez máis, cada palo que aguante su vela, dicía. Despois xente nova, liña verde, todo de fume. Con respecto á morte, que decía? Vai no seu tempo. Xa viveu bastante, vai no seu tempo. Ou morrer de repente, que é unha expresión tamén ruinosa, que é máis ou menos a morte que desearíamos todos, é dicir, sin sufrir, chegando chega. A expresión ide de lenzo, que é
máis do mesmo, non? A expresión xa virá as súas, xa tendrá razóns. Despois temos, por exemplo, aquí outra anécdota. Chegou un home de fora preguntando por un tal López, no campo da Cabana, preguntando por un tal López, que xa hai poucos. Topóse con Carallao vello nas súas pesquisas. Conoce usted a un tal López? E dice, non me olla todos os López que había no campo da Cabana e ningún lle coincidía ao paisano, non? Pero non ten vostede máis datos. Ah, sí, sé que estuvo en la cárcel, lle dixo o graneante. Eses son outros Lópeces, contestou-lle Carallán. E o dito quedou para eso. Eses son outros Lópeces, non? Non me vedes contando. O cubano de Longarela, que era de Mañente, estuveron en Cuba moito tempo, era un solteirón empedernido, polo visto, e baixaba a botar a partida ao Náutico. E cando non levaba xogo, dicía sempre, de nada vale empujar cuando la morronga es chica. E iso quedou unha clara alusión sexual, non? Toma de nota disto, por ejemplo, non? Novas palabras, vamos a ver que novas palabras temos aquí. Estas que se introducen normalmente por modas, extranjerismos, etc., non? Primeiro, debo advertir que non debemos confundir ou incorporar palabras ou todo iso co castelán. Bueno, aquí tamén decimos eso de castelán. Eso de, por exemplo, ayer por ontes, como dixen ontes, ou agora dicen chao tamén, non? Pero chao é... sabes que é chao, non? Pero parece que é italiano, non? Entón, en vez de dicir agur, que como se dice, como deberíamos dicir, ahora decimos chao. Bye, bye. Así, non? E luego, non ten sentido, non? Verdad? Non é luego veremos. Ahora, isto, non? É el logo. Que significa el logo? Por qué? Oye, mira, dame tal. El logo. Por qué, non? Non doi hecho. Non digo nada. Non doi hecho. Eso en galego sí. Non dou feito, pero non ten nada que ver, non? Consuela, que falamos despois disso. Consuela, non é consuela. Me gusta. Por non falar de outras que son intraducibles. Xa falaremos deles. Pero a ver, que me traduzcan aquí sobre isto é un pouco verde. Pero pensade en algúns que temos deste tipo aquí, non? Vamos a outro aspecto máis serio. Incorporamos anorás, vale? De anorak, que é esquimal a través do francés. Incorporamos fao, que é fora. Nos falamos ao fútbol, ao fao. Incorporamos orsai, que é fora de xogo. Que decimos? Incorporamos níquel, vale? Incorporamos pisiglas, que é moi impermeable. Tenis, por zapatillas de deporte, non? E os que estades aquí estamos veías, ambigu, que é do francés, que é unha cantina. Chamaban así, ambigu, non? As cantinas, e todo isto. Outra palabra moi bonita, dama Juana, que ven do francés, dame Jean, que é, sabes que é unha dama Juana, un recipiente de vidrio, rodeado de bimbio, e tal, pois, esa era unha canción que cantaban os mariñeiros franceses, chegou aquí a través disso, non? Brus, que é única, non aparece ni no Real Academia Española, ni na Real Academia Galega, ni ningún Brus. Brus é un cepillo para barrer a coberta dos barcos e, por extensión, barrer os alduras, etc. Un Brus. Corcho francés, por spam, o aislante ese blanco. Aquí chamaban de corcho francés, que non aparece tampouco en iso. A palabra bicoca, que é italiana, que é un cholo, non? Unha bicoca. Ven unha batalla en Italia que foi unha bicoca, non? A palabra chiquito, que tú estes no País Vasco, que é como se dice en vasco, tomar os viños, non? A palabra zamarra, que deriva chamarro, que é un personaje de aquí, que tamén é vasca, do País Vasco. É dicir, que temos un montón de palabras que os mariñeiros que nos traen, que a xente que nos traen. E as
América, esas sí que son máis antiguas, é unha verdadeira sorpresa. Vamos a ver, empezamos, se hablamos antes do Lemeño, agora vamos a falar de Don Juan Pirulero. Don Juan Pirulero era un señor demente que había a principios do siglo aquí. Esta anécdota xa contei no que foi quemando, cando falábamos da historia esa, que cando chegaba ao mar a beira da igrexa, amarraban os barcos ali, non había luz, non había nada, era todo oscuro, estaban con candís, con que podían. Entón, amarrando a lancha un personaje, aparece o tolo con os brazos abertos. Non te asustes, marinero, que soy Don Juan Pirulero. Tipo, como non se vai asustar, aquilo ali, sin luces, sin nada, tirouse ao mar, escapou como puido, e bueno, non? Bueno, pois, Pirulero ven de Perú. Os que estuveran en Perú chamábanse piruleros. En castelán tamén aparece a palabra Don Juan Pirulero, don non sei que Pirulero, non? Mais nombres. Morocha, a mãe dos Tragamares, en América, era unha persona robusta, ben conservada. E non é porque era mora, que se estuvo investigando cos seus fillos, é porque puxo alguén que veu de América, e puxo Morocha. Igual que Mucama, veciña do Chícaro, sogra de Pisquín, tamén Mucama, que é criada en Cuba, na mesma zona. Además, isto está recollido en Cabrera Infante, en un Méndez Ferrín, recollen estas palabras en varias obras. O mismo que a palabra muchacha, que tamén significa criada. Aquí pensábamos que viña de Madrid, porque chamaban muchachas as criadas que tenían, pero non, é unha palabra traída de América. A palabra, como vimos antes no cubano de Longarela, morronga, que evidentemente morronga significa en lingua americana morcilla, e ten unha connotación sexual clarísima, non? E a palabra macana. Algún mariñeiro sabe que é unha macana? O bonito. O bonito. É unha maza que xeralmente se facía de eucalipto, como me contaron os vellos, non? Para golpear o bonito en cuberta, é dicir, cando subías o bonito, golpeábamos con a macana. E a macana é unha palabra tamén traída do Caribe. Non existe ni na Real Academia Española, ni na galega, ni na desta. Temos tamén os tempos difíciles, as dictaduras que houve aquí, el Primo de Rivera, máis a Guerra Civil e as outras dictaduras, non? Entón hai palabras que arrancan ou veñen desa época, non? Cando falamos dun orfanato, nosotros decimos inclusa. Cando falamos de corrupción e contrabando, falamos de extraperlo, verdad? Extraos perli, dous elementos que había Bárcenas e compañía da época, non? Se falaban de un escándalo naquela época, non? Falamos tamén de fialato. Falamos de oliga, cando falamos de carnicería. Verdad? Oliga. Falamos dos escapados, cando falamos dos guerrilleiros que escaparon polo monte ou fuxidos. Nosotros chamamos eses escapados. Tampouco aparece na normativa esta palabra. O parte ven tamén da Guerra Civil, non se daba o parte, pero nosotros aplicámoslo simplemente cando daban o parte do tempo para as lanchas. E incluso aproveitaban iso para sintonizar as emisoras e escoitar os barcos falando. Non sei se vos acordades deso, o corno de neno deso. Venían e oíase no barrio, está falando o Quintanero, non sei quen, e oíase, non? E o Pósito, que tamén, bueno, o Pósito sabemos o que é o lugar, pero tamén era unha asociación de... E, bueno, moito máis actuais, pois incorporamos novas palabras. Ermida está aí, por exemplo, existen as linguas cando unha marca, como, agora vosotros que decides, gaseosa ou casera? Casera, aceptado, verdad? Vamos aquí, decíase erco. Fernando, hai que pedir algún erco en Bilbao algo?
dame un erco. Era de aquí, a fábrica de erco, chamábase erco. Por desgracia, a Sualta chamámoslle, rebautízámosle, chamámoslle Curva dos Negros. Que un trágico os accidentes se chamase así, non? Ou aos que viñeron de fora, que se incorporaron a fábrica de aluminio de Alcoa, chamámosles alumineiros, tamén unha palabra que existe aquí, verdad? Dicimos os alumineiros, non son palabras novas que están vivas aí, que están se incorporando ahora mismo, non? E con todo isto fomos formando a linguaxe que temos, con esta ironía, con esta maneira de ser, con estas palabras. Despois virían as palabras, pero son as 8:05. Entonces, vou saltar isto, vou decir, bueno, curiosas, por exemplo, ¿no? Expresións curiosas, ou... Por exemplo, en relación cos cartos, expresións, telos callados, os conquibes, os cartos chamanlles os conquibes, non coñeces conquibes, chiscar os cartos, significa pagar, desfeito, calderilla, non teño desfeito, calderilla, garuto, nada, non ten nin garuto, nada, mota, cartos, dalle unha mota ao neno, despombar, malgastar, espollar, arruinar, sobre todo no xogo. Relacionados coa bebida, o ambigú, o chigre, darlle ao alpiste, xa dixemos antes, un chiquito, darlle ao morapio, raspa, caña, pifar, estar pépero. Está oíste alguna vez, non? Está cheo, non está... Estar pépero. Ou bótame un tangante, que é un aparato para achicar unha lancha, enchemo de viño, non? De onomatopeias vou escoller unhas poucas, nada máis, porque tiño un montón delas, non? Sós, o barqueiro que falou no Mirandés, chamabanlle así porque cando xuraba me cago en sós, dicía así, non? Non tiña moi boa tarde, vacilaban moito, elas que eran rapaciñas, cando iban levar o peixe vacilaban desenfocadas. Tatarí, sabes o que é o tatarí? É unha onomatopeia, é o tatarí. É o patapá, tamén, un xogo de dar ao alto, non? Patapá. Un carrín carrao, sabemos o que é? Carrín carrao, non? É un paxaro, unha gaivota pequena, non? Este é moi simpático. Chischas. Sabedes por qué, non? Tiña un tic nos ollos, non? Entonces dicían, pareces a farola, chischas. E si se quedou, non? Iolo, tampouco falaba moi bien. Entonces en vez de decir corriolo, dicía iolo, e quedou iolo. Esta que me contou dice, non me nombrache, tal, vou te nombrar jamones, que le puxo o polaco, dixo, chamase José Jamón, en vez de decir José Ramón, dicía José Jamón, jamón. E por último, acordades vos deste señor, eu acórdame de neno que tiña un coche moi antigo, era un banqueiro de Lorenzá, era tatabello, entón chamabanlle Zazaraza. O señor aquel, acordades vos dele, supongo. Bueno, seguimos. Bueno, despois as palabras, aquí teño un montón delas que non son normativas e que son nosas, sería moi lonxe, moito enrollarme con elas, porque vosotros estáis esperando chegar aos alcumes, me parece. E bueno, a ver como... Entonces, bueno, decir que das palabras que temos de todo, no campo, de oficios, de animais, de plantas, de aparellos, do mar, de accións, estados. Vamos a empezar por aquí, se vos parece. A visío, sabedes o que é visío?
desa visío, non? Estás enfadado, atravesado, e tamén o tempo pode estar a visío, non? Abogoso, sabedes o que é? Sen sorte. Sen sorte. Agudo, ao contrario, o antónimo de tolo, é dicir, cando dices que tú non és agudo, que estás chamando algo, non? Almángaro, mangante. O andacio é o andazo normativo, non? Ou tamén o azó, o azogue. Bochudo, conjunto de morros. Borroada, xa sabes o que non se explica, non? Chito é descarado. Chula é un figurativo do órgano sexual feminino. Corte é non dar corte, expresión. Crixa é cotilla. Curso era decir finamente o ano. Iso sabía, non? Tamén lle chamamos o demo de montre. Aquí. O de engomada xa o falamos antes. Engolemia, que é unha palabra moi interesante, non? Desexo vehemente de algo, é dicir, cando as embarazadas teñen engolemia, moitas veces. Engolemia, non? Engolemia de tal, non? E foz, que vos dice foz? Os campudes sabemos o que foz, por lo menos ir á plaza. Dicían os maiores, cando decían vou a foz, vamos a foz, e iban á plaza. É igual que a Mariña ou as Mariñas. Que era a Mariña? Era de San Cosme, Palo, era onde iban vender. Antes falou Lola na entrevista que falaba da Mariña, non? Que decían ir para lá, non? Larada é un montón de fillos, non? É unha larada de fillos, non? Lapear é abrazar ou queimar, o bacalao lapea. Unha maña era unha chave de judo ou de loita. Un nuelo no cello, unha palera unha paliza. Patanexo e traste, pestume e cheirume. Raído é malo como a peste. Cando és raído é que és moi malo. E brao, braneante, non está moi recollido isto na Real Academia. Poden considerar nosotros dicimos bravo, non dicimos verano, non? Dicimos bravo, e dicimos braneante. Que é un braneante? O que veranea. Por extensión, tamén lle chamábamos a todo tipo de forasteiro, non? É un braneante. Pepito ten na súa casa parando, que tamén lo dicimos así, esperándose, un braneante. É un topetazo, é un golpe, que tampouco aparece isto na normativa. Non sei, é que pode ser que veña da Mili, de Ferrol. Había un almirante que era topete, que por certo foi moi topete, que foi un dos que a pérdida de Cuba e todo eso. É probable que veña daí a palabra. Ser un topete, ser un torpe ou un inútil. Eso de accións. Domar, moitísimas. Vamos a ver. Ariego non é normativo. Nas Rías Baixas chamanlle faneca brava. Eu cando falaba por Darosa me decían pico e unha faneca brava. Moi brava tiña que ser aquela faneca. Eso os ariegos que teñen un esparjón e pican, chamamos así porque están no medio da area metidos, están camuflados ali e písalos. Por certo, cada vez hai menos, non nos conta. Onte o ponente falaba das atalaias. Nosotros temos unha atalaya aquí. Sí que existe a partir do 18, debido aos ataques dos ingleses, obliga o Estado a construir unhos garitos na costa de vigilancia, cuyo mantenimiento dependía das poblacións, e tiñas que ter auga, tiñas que ter tal, tiñas que ter un fax, unha luz encendida para dar señales, pero a atalaya é anterior a nosa. A atalaya é un punto de vigilancia porque antes non se explicou moi ben iso. Aquí hai mariñeiros que saben perfectamente, é dicir, as baleas entraban ao Golfo de Vizcaya por aquí, pasaban por aquí. O Bocarte pasaba por aquí. E o bonito que iba detrás do Bocarte
pasaba por aquí. Entón, desde aquela, non había que ir tan longe a pescar, de cerca vigilaban se pasaba por xeo galega, se había peixe e tal, e avisaban. Como facho. A ourela é unha peza onde se unen as redes. Unha vacía era a caixa que levaban non é normativa, a vacía é normativa para vasija de médico, non sei que, pero non é normativa a caixa das vendedoras, que era rectangular nos bordes oblíquos. Un bispo é un peixe, tampouco é normativo, o Bruno xa falamos dele. Unha bica é un peixe, un cabreo é un aparato para pescar cabras. Unha caída é unha quenlla, que é un animal marino, igual que un calderón. Andar á capa é andar ao abrigo. O carel é o costado dunha embarcación. Un chícaro é un berberecho. Eso é moi noso. O que pasa é que isto xa se empezou a admitir en certos ambientes. A chona era o peixe que se daba gratis, normalmente o cho, que era o pincho de barco, o ayudante, o cho, e daba así a xente que iba a pedirlo, ou recordo tamén o asilo. Un chuzo é unha antorcha. Unha chata era unha embarcación plana e coa popa recta que servía para dragar. E hai un sitio que se chama a chata porque quedou varada aí unha chata, e de chavales dicimos, vámonos mañana a chata. Un cigallote, que son así, é un peixe. É unha cirila. Cirila é un peixe. O cocedor, que antes non nombrou, o cocedor é unha caldeira de vapor circular que servía nas fábricas para cocer o peixe. Pero tamén se estendeu a aquelas persoas que iban moi abrigadas. Cando a mí un día como a hoxe me vinha a alguén con chaqueta e vai a cocedor. Correr o mar é estar o mar malo. Cubrir, que tampouco é normativo, é non facer pé, que dicimos non cubre nada, que isto bañar, non cubre. Dúcia era unha medida da sardiña, en vez de peso era por dúcias. Escascar era facer a casca para teñir os rascos, que é unha arte de pesca tamén moi nosa. Entón, machacaban a casca, facían a polvo, mezclaban con auga, cocían en unhas caldeiras, e depois pasaban os rascos, que eran as redes, para que se teñiran. E os rascos pescábanse os peixes, pescábanse langostas, centolos, etc. con isto. Un esparón é dos peixes, como María, o que dicíamos antes. Un espartón pode ser polga ou unha orca. Enxugar é reunir o peixe para metelo a bordo. Un esquieiro, un troel. Faltar, que tampouco é normal, estas non son ninguna normativa. Faltar é romper o chicote ou cabo. Decíamos, faltou o cabo. Rompeu o chicote. O galo, que nosotros decimos galo, en normativo é o gallo de. É dicir, nosotros facíamos o galo cando se botaba o barco, verdad, Santiago? Facías o galo do barco. Ou cando se inauguraba unha casa. Facían o galo na casa, que era un convite para celebrar o galo. Unha lamega, unha reboliza, a lancha da barca era a lancha que atravesaba a ría traendo e levando xente, unha lanchita, unha embarcación a medias entre bote e traíña. Leste, por exemplo, que é leste, que é Laredo? Nosotros chamamos de leste Laredo a costeira do Bocarte, vanse pa leste as lanchas, decides así, ou vanse pa Laredo, porque tiñan moitas veces os portos base ali. Unha lula é unha lura. Macizar é facer macizo, que era carnada con raba para pescar. O malgoredo é unha olga, decimos mixilón. É un mono. A parte do circo, sabes que é un mono, que agora xa non nos pescamos, verdad? Un bonito pequeno. Chamábase de mono os bonitos pequenos. É un mostrén con un tronco depositado polo mar nunha playa que normalmente utilizábase para leña ou para outras cousas. A pancilla, que pode sonar así a castelanismo, non ten nada que ver, é a parte máis forte da rede. E de aí quedou unha expresión colouse pola pancilla, cando algo se che escapa. Unha pata é un cormorán, e a patente era a pintura dos fondos do barco.
tamén é noso. Cando se pintaba o fondo do barco, chamábase pintar a patente. Un patexo son os cangrexos de alta mar. A palabra perderse significa irse a pique un barco. Perla é un peixe. E o peixe mouro é xenérico. Peixe que non é blanco. Budión, pinto, farros, todo ese peixe. Eu sí que recordo isto na rula a Xosé de Socorro. O peixe mouro, a 20, 19, 18... Dicían así, o peixe mouro. Non especificado. Despois está pila e pío. Pila é un montón, unha pía, e pío era onde se depositaban o peixe para salgar onde saleu na... Un pincheiro é un barco do pincho, pero tamén é figurativo grande, onde dices, vai, pincheiro, que é este tipo, que é moi grande. Pixotín é un peixe, pluma é un elevador dos barcos, raer é pescar con rede desde terra, normalmente xadeiros, que son muxes pequenos, xadeiros é outra palabra. Outra palabra luminosa, raposas, que eran as varas de proa para pescar o bonito, chamábanlles raposas. Un raedoiro é unha rede máis forte, rasco xa falamos antes deso, un risón é unha áncora pequena, rodar era nas fábricas facer os rodos do bonito para metelos despois no cocedor e despois enlatarlos, facer o bonito en rodos. Sardiniña era xenérico, chamábamos así aos bancos de peixe pequeniños que entraban pola ría cando estaban medrando, era sardiniña. O seo, aparte de ser un cesto, é o centro do golfo. Cando navegaban desde o mar, buscaban as marcas, que despois vou falar delas, se queredes, e fixábanse nos montes e tal. Entón, o centro do seo tiñan cornería para enfilar os barcos e poder entrar. Non había radar, non había nada, e fiábanse deso. Un tangar, que se falamos deso. Unha toliña é un delfín, que chamámosle toliñas. E o toliñal era unha maneira de pescar. Nas actas da cofradía, nas máis vellas, fálase do toliñal, como un arte típico de aquí. Os mariñeiros de aquí seguían as toliñas, que axudaban a pescar, porque as toliñas baixan á profundidade e facían de subir ao peixe para arriba. Entón, os mariñeiros iban detrás delas para valerse delas. Por iso sempre se respetaban. Unha vapora era un barco de vapor, e unha vendedora é o que despois se chamou pescantina, que aquí sempre se chamou as vendedoras. A ventoeira é o lugar onde dá o vento, unha viga, sabedes o que é un viveiro, era un depósito rectangular, normalmente metálico, que levaban os barcos do bonito con cebo vivo, bocátil. Acordades dos viveiros que ven diante da caseta do barco, non? Unha xacente é un mar baixo, e unha xaria é un banco de pesca. Un zapateiro, un peixe pequeno, e unha zaranda, non se chama un vertelo para isto. O tema dos ventos, os predominantes, aquí temos 4 ventos predominantes. O vendaval, que tamén ven do francés vendaval, que significa vento do sur, un vento cálido, fértil, pero tamén se chama autolambrán, porque moitas veces pega duro e asusta, non? Cando é moi forte, pode ser casi un ciclón. Unha palabra nova cando é suave, chamase galios. Chamase galios. O nordés é moi seco, arrasa con todo, e queima. De aí deriva queima, queimán, caimán, que é como ele chama. O mariñeiro chama de o caimán. O que devora e queima. É bastante, o nordés é bastante infértil. O vento do norte suele ser con travesía, tamén se chama nortada, en inverno pode traer neve. E depois ven o suave do noroeste, que chamamos vento do cabo, que dice o refrán, vento do cabo, a noite está calado, que ven da parte de... Se estás no Cantábrico e rola norte-noroeste con forza, que pode ver de repente? Unha galerna. Cando ven norte-noroeste con forza de repente, cando ven a galerna que tantas tragedias causou na nosa zona. As marcas eran accidentes xeográficos que os mariñeiros, cando non había radares ni os medios que hai hoxe en día, fixábanse para orientarse, cabotaxe máis que nada.
Básicamente había, sin cota á vista, cando se viña de recalada do Bonito, fixábanse no alto de San Andrés de Teixido e sobre todo no Mondío. Cando era no seo, é dicir, dentro do Golfo do Masma, entre o Cabo Burela e Tapia, Cornería, dicen que era un punto básico, Cornería, fixarse en Cornería. E se era de largo, se vindo de largo, miraban os farellóns, o Cabo Burela e o Serón en Morás. Aliñábanse, unha casa, ou o que fora, non? Contaban, por exemplo, San Bartolo a Cornería. Entón, San Bartolo, Cornería en recto, e sigues a ruta ao barco. Tamén utilizaban o Curveiro de Nois, o pico Faro de Burela e o pico do Castro. De noite, non había faros, poucos, luces. Entón, na Barra do Leste, porque antes a barra salía pola Pena do Altar, os maiores seguro que vos acordades disso, fixábanse na luz da casa de Burela ou na luz da casa de Tilano, que estaba ao lado do Poli, no campo da Cabana. Fixábanse na luz esa. E se a barra estaba ao centro, como está ahora, fixábanse na luz da casa de Longarela, que está en Mañente, ou na luz, cando veo a televisión, na luz do repetidor de Cornería. E gracias a eso orientábanse e entraban. O sea que eran moi hábiles. Bueno, é unha hora prudente para facer preguntas, porque... Apague, bueno. Pero como que é? É que isto é un resumen. Eu simplemente, bueno, antes das preguntas, pues nada, diría... A ver, si vou a dir así, porque onte, cando me chamou da voz, me solou outro, a ver, escolhe unhas palabras, como se fai a veces, escriba unha palabra máis bonita, e non sei, mismo non se me ocurre ninguna, pero bueno, estou pensando, dixo, vou nos deleitar con alguna palabra, das que non nombrei ao millor, e que me resultan, ao millor hai outras máis tal, non? A palabra meu home, miña muller. Pois é preciosa, non? Non é o meu marido, non é... Unha palabra con toda a forza de significado, non? A palabra martalena, é unha palabra bonita, verdad? Que o cangrexo non se me... Pero é bonita, a martalena, sona moi ben, non? Que latexo leva os nenos pequenos cando van a neves? Esta, frechalexo. Sabedes o que é un frechalexo? Pois mirad, nin no da Real Academia Española, nin no da Galega, nin no Xerais, nin en ningún diccionario. Frechalexo, ventana pequena. O seña, na idade media, saeteira. Entón, imagínate, o saeteira ou parafeando polo frechalexo. Xauxa. É bonito, non? O furado que tiñan os botes debaixo para sacar de inundados, xauxa. Babeiro das lanchas, o babeiro que traían as lanchas. A palabra era moi bonita porque era o regreso e a abundancia. Se os barcos viñan con babeiro, viñan cargados de peixe. Erva de San Xoán, aquela que nosas nais nos poñían a noite de San Xoán para que laváramos a cara o día siguiente tuéramos un cutis perfecto. Acordades vos deso? E bueno, xa a estrella de todo, Consola. Consola, é moi nosa. Esta, por aí adiante, cando a decías, os que estudiaste en Santiago, por aí, Consola, é cos de fora, decides, os palabras de Consola, verdad? Non ten tradición. Hai moitas palabras que non ten traducción exacta, non? Pois en día os chavales igual a terían moi cerca. Como mola sería, non? Como mola. Que consola? Pois mira, consola os placeres, os feitos, as personas, unha boa comida, consola. Un baño na praia, consola. Unha rapaza bonita, consola. Unha boa película, un cuadro, consola todo eso, consola que sigamos falando no seu idioma, consolería, seguir a isto, e por último, bueno, pues, consólame a súa presencia, e consólame
haber estado con ustedes falando destas cousas tan interesantes. Mentras vades pensando alguna que outra pregunta, a mí tamén me consola oír que falamos a mesma lingua, porque os que marchamos a estudar fora, despois de criarnos aquí en Foz, eu criei-me en familia de mariñeiros, entón para mí a palabra brus era brus. Eu nunca usei cepillo de raíz, era brus. E aí me des, despois dunha salida en Santiago, que necesitamos un brus para limpiar algo, eu me ofrecí para ir buscar un brus, entende que ve Fernando III Santo, e le dicemos, señor, que queres? Eu quero un brus. Un que? Un brus. Non sabes o que é un brus? Pero que é un brus? Un brus, o de toda a vida. Desexeime para explicarlle aquel hombre que era un brus. De igual maneira que me desexei para explicarlle a miña muller, que é de Valera, o día que me preguntou que quere dicir teu pai cando dice aquelar. Porque meu pai aquela todo o día, por arriba para abaixo, está aquelando. E outra cosa que dixo, non quis meter o dedo na llaga, Ramón, é que a Soalta cambiou de nome despois daquele tráxico accidente. Pero somos un pobo malo, porque aos bancos que se puxeron ali sempre lles chamamos para negros. É verdade. Ser maldade. Bueno, pero aí levantaba a man o señor Foz. Non me chames así, non? Bueno, tú presumes de eso. Presumo fora de Foz. Veña donde diga. Non, eu queria dizer que a mí hai unha cousa que falabas antes na normativa, a normativa está ben para algunhas cousas, por exemplo, para evitar dicer cousas como o gallego, que se envía aquí popularmente, dicer galego. Pero ás veces pode fastidiar a nosa propia lingua. É unha cousa, por exemplo, que tú alternaxe unha coa outra. San Ramón que sempre falaba de alcume, se que non por un alcume, se que son alcumes. Alcumes, que hai o verbo alcuñar. E resulta que o vaso portugués, en portugués, é alcuña. O sea, que a raga, a cadena galega, ás veces, pásase moito en querer eliminar cousas. A alcuña a mí pareceme que é o normal, porque vamos deixar de dicer alcuño para dicernos alcuño. Seguía a fazer unha pregunta. Preguntas ao amigo, é? É un comentario. No, a ver, o comentario é que normalmente o que suele pasar co que é oficial ou establecido en todas as linguas é que suele ser bastante conservador e hasta que te incorporas tarda tempo. Entonces, bueno, tamén non hai que esquecer que probablemente, pues sí, hai outras adicionalidades nestas cousas. Xa unha gran discusión nos anos 80 sobre todo, cando se tratou este tema, pero bueno, eu teño o que teño aquí, isto é o meu, isto é o que me interesa, isto é o que me gusta, que quero conservar, e a ver se conservamos. O do que se trata é de que isto continue. Temos ali outra pregunta? Non? Ya regresa el micrófono. Gracias por la pregunta. Está pendiente. É que, a ver, o que é curioso, por exemplo, que en castelán existe blue jean no dicionario. Blue jean, vaquero, pantalón vaquero. É normativo, blue jean. Entonces, onde está o límite entre o que é o populismo, o vulgarismo ou o que é unha incorporación, pois é bastante complejo, pero bueno, non vamos a unir a xente con discursos lingüísticos, que vimos a divertirnos. Iba a palabra que quería decir, que non somos a miña pedir, para igual a festa. Dicen, sabemos o Garabel. Sí, Garabel teño, pasa que ver. Sí, vamos a ver. É que resumín, señor. Teño Garabel, que además é nosa. Non é normativa. Sí. É daqui. É unha cesta de vidrio, con asa. Sí. Ramón, e o de perro, vai a perro can, vai a perro a casa, eso tamén é daqui.
Sí, eso é... Cerro por grande. Grande, sí, enorme, sí. Eso de aquí, non hai... Además, suena contradictorio, perro Cerro caro. claro, é gracioso. Algo que diferencia entre veraneante, aquí tamén se fala de peniterio. Sí, a ver. Vamos a ver, venidero é o que ven a traballar ou ven para aquí. Seña definitivamente o que vos dice durante toda a temporada larga. É un veraneante, é un que ven pasar as vacacións. A palabra que é extensiva, a veces, peyorativamente, dice veraneante calquera que ven de fora, pero non definitivamente, senón pasar un... Si, poñemos fin. Vamos poñer fin, porque é unha hora prudente, pois que tedes casa para cear. E mañá convídovos a que viñades ás 8:30, a terceira destas charlas que nos vai impartir Xosé Ramón Veiga Alonso, que nos vai falar dos deputados mariñáns nas Cortes do século XIX. E ata mañá, moitas grazas.